Moi bo día ou moi boa tarde a todas as que esteades seguindo esta retransmisión por streaming ou o vexades tal vez no futuro. Estamos en Galicia Futura, na Cidade da Cultura, nunha exposición que precisamente fala do que imos falar hoxe e do tema deste novembro estelar, que está respaldado pola Secretaría Xeral de Política Lingüística, por Dinamización Lingüística, e que o que pretende é coller ese cruce de camiños entre as ciencias, as artes, as humanidades, a tecnoloxía. Eliximos este espazo simbólico porque creo que ilustra moi ben e senta moi ben a idea de que o futuro, tanto en Galicia como en España, como en Europa, pasa por que as letras e as ciencias, consideradas sempre como camiños que nunca se bifurcaba, que sempre se bifurcaban e que nunca se entrelazaban, nunca había unha encrucillada, están nesa encrucillada dende hai tempo e sempre foron parte da mesma cultura, dunha cultura única que contempla as humanidades, as artes e as ciencias e a tecnoloxía como a cultura humana do saber e do coñecemento. E para iso quería comezar cunha charla entre dous convidados excelentes que están aquí ao meu carón, que son Miguel Ángel Cajigal, el barroquista, historiador da arte, e Susana Ladra, que é enxeñeira informática. Así que paso a presentarvos, se queredes, e comezamos esta charliña distendida aquí neste lugar de antropómetras, que estamos neste círculo dos antropómetras para falar precisamente de como medimos o humano a través da ciencia e da arte e como interactuamos dende as vosas respectivas profesións e disciplinas. Miguel Ángel Cajigal, el barroquista, é unha unidade baseada no carbono, quizáis un pouco tamén no granito do país, que deste terceiro planeta do Sol é sospeitoso habitual de divulgación de arte e patrimonio, coñecido como el barroquista, en radio e televisión, en Galicia por diante na Radio Galega, en el condensador de fluzo na Dúas, a Televisión Española, en Twitter, YouTube ou Instagram, con ese alcume xa recoñecido del barroquista, que de cando en vez se manifesta en realidade amante do neoclasicismo, pero bueno, que agora tamén sospeitoso tamén de libro, coa flamante publicación hai uns días. Sí, hai un par de semanas. Un par de semanas xa, de Otra historia del arte, no pasa nada si no te gustan las meninas, editado por Penguin Random House en España. Non moita xente sabe que el barroquista, ademais de historiador da arte pola Universidade de Santiago de Compostela, director do Máster de Educación en Museos e Espazos Culturais da Universidade Miguel de Cervantes ou educador na Cidade da Cultura, é tamén músico. Coñecinte fai pola voz. En outra idade da Terra. Sí. Bueno, xa era o antropoceno, sí, pero un pouco máis atrás, sí. Coñecinte pola voz, dando todo e cantando na corda de tenores do Coro da Orquestra Sinfónica de Galicia, hai varios anos, e tal vez foi aquel entusiasmo e aquela curiosidade as que te levaron a o Kunsthistorisches Institut de Florencia e a Kunstbibliothek de Berlín como investigador, pero tamén ao estudo do Camiño de Santiago e aos seus trazados históricos ou ás restauracións da Capilla das Ánimas en Compostela ou dos frescos renacentistas de Santa María de Nogueira en Miño. Este coruñés, como a min, nado a principios dos 80, sabe tanto de Notre Dame como de Venecia e os problemas do turismo, das iconas europeas que merecen tanto coidado como unha trasaboa, e tamén sabe que durante moitos séculos as mulleres só entraban nos museos como espidos, como espidas, ou penduradas nos lenzos, non tanto como xenias, senón como musas. Comprometido, claro e contundente, Miguel, barroquista, sabe do que fala e sabe transmitilo, e iso é ouro moído. Ouro dese que tantas obras de arte cubriu para facelas inmorredeiras e escintilantes. Así que neste cruce de camiños que foron sempre as artes e as ciencias, ese trivium e ese quadrivium, é unha voz clara e unha perspectiva. Así que encantada de que esteas aquí, moitas grazas por vir. Graciñas a ti, e con esta presentación, pues, xa, que vamos a facer máis? Xa non se pode subir máis. Bueno, agora estás ti para subilo moito máis. Susana Ladra, pola súa banda, é unha unidade baseada no carbono e quizáis tamén un pouco no silicio do terceiro planeta do Sol tamén, que vive Baixo a sospeita de ser geek ou friki, non? Cando en realidade é enxeñeira e doutora en informática pola Universidade da Coruña, graduada tamén en matemáticas pola UNED, é directora do Campus Innova da Universidade da Coruña, ademais de profesora na Facultade de Informática e investigadora no CITIC. Susana Ladra é muller e enxeñeira, porque o enxeño parece que durante séculos non podía ser un atributo da muller, como era, e se o era, como lle pasa, por exemplo, a curiosidade, sempre tiña un sentido pexorativo, non? Enxeñeira, es ti, e tamén cun currículo extraordinario. De feito, es vicepresidenta do Colexio Profesional de Enxeñaría en Informática de Galicia, do CPIG, membro do Laboratorio de Bases de Datos, onde desenvolves a maior parte da túa investigación. As principais liñas de investigación, que creo que son moi interesantes, nas que traballas, son algoritmos e estruturas de datos compactas para a recuperación de información, a compresión de datos, tamén a bioinformática, que logo me gustaría que explicases un pouco esa idea nun proxecto que se chama Birds Project, e minería de datos en volumes de datos masivos. Nesa liña, pois, é autora de moitas publicacións en revistas científicas e contribucións a congresos internacionais relevantes. Realizaches estancias de varios meses no CSIC, na Universidade de Chile, na Universidade de Diego Portales, na Universidade de Helsinki ou na de Waterloo. Foi coordinadora dun proxecto europeo sobre procesado de datos masivos en recuperación de información e bioinformática e dun proxecto nacional sobre procesado eficiente de Big Data espazo-temporal. E grazas a esta brillante traxectoria levaches galardóns como un dos tres premios MSCA 2018 Award na categoría Bridging Paths, outorgado pola Presidencia Austríaca do Consello da Unión Europea, e uns premios que teñen un nome moi simbólico, os premios Ada Byron, que nos coñecemos, eu coñecía como Ada Lovelace, pero xa sei que a filla de Lord Byron tamén se coñece como Ada Byron, non? O Ada Byron Joven da Universidade de Deusto, o premio Ada Byron do CPIG e o premio a mellor tese de doutoramento no campo da recuperación de información, otorgado pola Sociedade Española de Recuperación da Información. Así que hoxe me gustaría que tamén faláramos un pouco desa búsqueda de información, de como hai que peiteala e filtrala, compactala, compilala para que realmente sexa eficaz e óptima, non? E chegue ás condicións óptimas para poder profundizar nela e traballar con ela. Non? A información soa non chega, temos que peiteala, en iso toda a tecnoloxía que temos de pouco vale se non podemos filtrar a inmensa cantidade de datos que nos chega. Non? Niso traballa unha mente, pois, brillante como a de Susana Ladra, unha muller nun campo que durante anos e segue a ser agora, quizáis logo falaremos diso, pero foi eminentemente masculino. Non está tan lonxe Grace Murray Hopper, unha das primeiras pioneiras, non, na linguaxe de programación, Grace Hopper, a que chamaban Amazing Grace, a abraiante Grace, que é unha pioneira inventora de linguaxes de programación e que foi paradoxalmente nomeada no seu momento Home do Ano, non? E ela, pois, era Grace, non? Susana Ladra, coruñesa, bueno, santiaguesa de Compostela, aínda que vives na Coruña, pero nacida en Santiago de Compostela, enxeñeira, reprogramas logo o noso mundo, que en tantos asuntos aínda precisa un recableado, non? Así que, bueno, xa presentados os dous, quería comezar falando con vos, bueno, primeiro cun poema, co que sempre comezo moitas das intervencións, un fragmento dun poema de Luisa Villalta, do seu libro Ruido, que di así: "Agora fecho os ollos e leo a pizarra negra dun firmamento por estudar aínda". Esa pizarra negra dun firmamento, que é unha metáfora maravillosa do que nos queda por coñecer, é co que quero comezar con vos, falando do futuro. Nos vosos campos, que é o que falta por coñecer e por estudar aínda? Que vedes vos para o futuro, tanto na historia da arte, patrimonio, xa sei que será moito, pero tratando de sintetizar un pouquiño, e no campo da enxeñaría informática? Quen comeza? Comeza Quen ti. rompe o xeo? Que eu penso que o vas a ter máis claro. Eu mentes vou ir pensando, porque non é doada. Non é doado, non. Bueno, eu creo que na noso ámbito queda Case todo por descubrir, sí, é fácil, é sinxela esta contestación, porque estamos comezando, no?, cos inicios do que é a ciencia da computación, non? Estamos comezando a ver as posibilidades da inteligencia artificial, bueno, da computación cuántica, de tantas e tantos temas abertos, non?, que teñen tanta proxección no futuro. E creo que o reto máis importante é precisamente incorporar, por exemplo, aspectos éticos, no?, no noso ámbito, e precisamente o que comentabas anteriormente, no?, que os aspectos humanísticos, sociolóxicos, bueno, e xurídicos, se me apuras, no?, entren realmente no ámbito das ciencias da información, da tecnoloxía, porque hai tantísimos retos, non?, que abordar. É tan necesaria, non?, a interdisciplinaridade e non ir sós da man, senón ir acompañados de todos para poder avanzar moito máis. É dicir, eu creo que o meu ámbito é apaixoante. Home, eu non son imparcial aquí, non son obxectiva. Eu estou nun ámbito que me apaixona e creo que temos tantísimo que percorrer xuntos todos nese camiño. Sí, no campo da ética é interesante que fagas esa mención, porque é certo que co tema do Big Data e dos datos, eu creo que hai ás veces unha certa paranoia, vou dicir esa palabra, ás veces é conspiranoia quizáis, pero hai un temor por parte da sociedade que ás veces, pois, non entende, non? O sea, a computación cuántica escápasenos e vemos como usuarios, non?, o final de tecnoloxías da información, que somos absolutamente case todos e todas, pois vémonos vulnerables, non?, como individuos e tamén como sociedade ante o uso que se poida facer deses datos e a cantidade, non?, de acumulación. Estou pensando en, non sei, en plataformas como 23andMe, que recollen datos xenéticos a nivel poboacional, pero xa non só iso, todo o que temos nos nosos móviles e que nunha aplicación sinxela estamos verquendo. Entón, a nivel ético, vai un pouco por aí ou a idea de protección tamén de certa privacidade que ás veces faise complicado? Sí, eu creo que é fundamentalmente dúas cousas. Por un lado, pois o compromiso da propia sociedade de entender, non?, de entender, ter ese pensamento computacional, ter coñecementos. Agora se pensa que a sociedade, os nenos son nativos dixitais, non o son, para nada. Unha cousa é ser usuario de máis ou menos avanzado, outra cousa é coñecer o que hai por detrás, non? É imprescindible coñecer todo para poder avanzar. E por outra parte, efectivamente, a parte dos deseñadores finais, das aplicacións, da tecnoloxía, pois cambiar o chip, nunca mellor dito, para deseñar pensando sempre na privacidade, por exemplo. Eso sí que é un paradigma que se está agora a fomentar, non?, o deseño por e para a privacidade. É algo que todavía está a empezar e creo que incluso desde Europa creo que temos que liderar, non? Temos Asia, Estados Unidos, seguramente sexan líderes tecnolóxicos, pero nos debemos liderar ese camiño a favor do deseño baseado na privacidade. É interesante. Dis nos, Europa ou Galiza, en que contexto dis nos? Sí, nos, Europa e Galicia, porque non, efectivamente. Sí, o punto de nativos dixitais, hai un libro precisamente, "Los nativos digitales no existen", non? Sí, o noso amigo Huicho, por exemplo. Sí, de Huicho, claro. Entón, bueno, creo que é interesante ter esa noción moi clara, non?, que parece que os nenos xa nacen pero o cableado mental non está, non están as aptitudes, pero non sabemos realmente moitas veces onde nos levan as aplicacións e as implicacións que teñen as aplicacións. É moi interesante. Miguel, como ves ti entón Pois é no teu curioso, eido? porque penso que hai cousas que máis ou menos están encima da mesa en diferentes disciplinas, non? O tema ético tamén está na disciplina da historia da arte en boa medida encima da mesa. É certo que a historia da arte é unha disciplina máis nova do que parece, porque dende fora semella que leva aí toda a vida, porque temos manifestacións artísticas dende a prehistoria, pero en realidade como disciplina humanística é relativamente nova. E durante moitísimo tempo esa disciplina, por decirlo de alguna maneira, se limitaba case ao estudo biográfico ou estilístico, non? No século XX desenvolveuse moito, entrou na parte sociolóxica, aínda que queda moito por facer, e, por exemplo, evidentemente, unha das cousas por facer, increíblemente, é ampliar o foco da historia da arte, non? Fai xusto este ano, se cumplen 50 anos da publicación de Linda Nochlin dese grande artigo de por que non houbo grandes mulleres artistas, que foi un pouco o inicio do que chamamos a perspectiva de xénero ou a historia da arte feminista, que seguramente é a área máis excitante da historia da arte no último medio século ou máis, pero que 50 anos despois segue a ser unha asignatura completamente pendente, porque segues a ir aos museos e segue a existir unha mesma visión. Se con iso levamos medio século de retraso, e o levamos, hai quen máis, hai quen menos, pero hai xente que leva moito retraso nese sentido, xa non falaremos de cuestións coloniais, por exemplo. A historia da arte fíxose fundamentalmente cunha perspectiva eurocéntrica, que non ten nada de malo, é dicir, non hai que coller un látigo e flagelarse. Non se pode botar para atrás o tempo, non? Pero é así, hai que entendelo, hai que aceptalo. E iso tamén se reflicte moito nos relatos das institucións, dos museos, dos libros, dos manuais, dos documentais, todas estas ideas, non? Penso que aí hai moitas implicacións de tipo ético, mesmo as que cada vez están máis en riba da mesa de por que hai artefactos artísticos de diferentes culturas do mundo concentrados en media dúcia de museos occidentais, non? Ese tipo de cousas están moi en riba da mesa, forman parte, penso, do debate diario, no cal ás veces é difícil pois separar os argumentos do ruido, pero penso que aí hai moito por facer, a verdade. Sí, é moi interesante esa introdución do ollo sociolóxico, da perspectiva sociolóxica na interpretación, non, da arte do patrimonio, porque parece que se consideraban as obras de arte como unha especie de emanacións divinas que tiñan que ser así, e cando non se comezan a estudar, pois efectivamente, por que hai todas de varóns europeos brancos, non? Porque preponderantemente esa visión. Ademais, nos, claro, estamos nun eido no cal a subxetividade é moi fácil que triunfe. É dicir, vale, isto é así. Por qué? Porque o digo eu. Demostra que non é así. Entón é complexo, non? Xusto antes falabas do noso pasado común na música, o que probablemente se saímos á rúa e lle preguntamos a xente quen foi o compositor máis grande da historia, case todo o mundo diría que Johann Sebastian Bach, sobre o cal case todo o que sabemos é un mito, é unha lenda que é moi pouco sólida, é moi pouco estable, non? Iso xa é historia da música, pero bueno, está moi próxima á historia da arte. Totalmente. E sempre se contaba esta idea de durante décadas Johann Sebastian Bach con grande religiosidade compoñía unha cantata cada fin de semana por amor a Deus, non? E despois vas aos documentos e resulta que o tipo estaba farto de ter que compoñer unha cantata todos os puñeteros fines de semana e que se levaba fatal cos seus xefes e quería marchar de alí, pero non podía, non? É como eses mitos están moi asentados e contribuíron a configurar a arte como a especie do producto dunha especie de panteón de intocables. E a min eso do panteón de intocables non me gusta moito. Hai que disfrutar da arte, eso non implica non disfrutala, está moi ben disfrutala, pero a arte é un produto humano. Os produtos humanos vai tan a ter luces e sombras, normalmente. Sí, e a reinterpretación que facemos da historia, iso fai que vexamos con novos ollos e novas perspectivas a artistas que se consideraban intocables no pasado. E o caso que comentas de Bach, estaba pensando tamén en Shakespeare, que lenda, no caso do propio Cervantes, no caso de incluso Rosalía de Castro, tamén ten moito de, aínda que xa unha figura máis cercana, non? Sí. Pero tamén é certo que sendo unha figura extraordinaria, non, na literatura universal, pero tamén é certo que hai que baixalos á terra, non? E lembrar que son persoas nun contexto, ademais, nun contexto determinado, nun espazo-tempo. Sí, con Shakespeare é moi bonito porque hai un libro de Greenblatt que é maravilloso sobre Stephen Shakespeare. Greenblatt. Que el conta, pois fai máis ou menos unha biografía ao uso de Shakespeare, pero advertindo dende o principio que todo o que sabemos sobre Shakespeare fora das súas obras cabe nunha servilleta. Literalmente, sabemos moi poucas cousas. E o demais o temos que entresacar das súas obras. Entón, claro, ao final entresacamos, botamos imaginación e ao final facemos unha construción. Esa construción pode ser moi fermosa e pode ser moi seductora, pero en realidade non deixa de ser outro produto. Moitas É un veces casi de relato. ficción, é un Sí, relato. é un relato, sí. Sabemos máis de Hamlet, da vida de Hamlet, que da vida de Shakespeare. Sen dúbida. É curioso, non? Os personaxes cómense os autores. María Mitchell foi unha astrónoma, foi a primeira muller recoñecida profesionalmente como astrónoma e impartiu aulas no Vassar College dos Estados Unidos e dicía Especialmente necesitamos a imaginación na ciencia. Non todo é matemáticas, non todo é lóxica. Tamén é, de alguna maneira, beleza e poesía. Estaba lendo agora hai pouco un artigo que saía no blog Mujeres Conciencia, que falaba precisamente do tema das mulleres na informática, e dicía que o cambio do nome de algunhas asignaturas, por exemplo, cambiar linguaxe computacional por a beleza da computación, tiña resultados sorprendentes no caso das mulleres que acudían a elas, porque é notorio o feito de que chamarlle enxeñaría informática a enxeñaría informática fixo que moitas mulleres deixasen de matricularse nas aulas, non? Só o feito de poñer enxeñaría, non? E cando ademais os ordenadores personales comezaron a ser un obxecto doméstico utilizado nun relato como se fose unha ferramenta de uso masculino para o traballo dos homes, e o número de mulleres que estaban matriculadas en informática desceu considerablemente a partir dos anos 80, cando antes moitas mulleres si facían programación, e de feito hai casos como mulleres na NASA, bueno, as calculadoras de Harvard, xa se nos remontamos a astronomía, por exemplo, pero moitas mulleres facían ese traballo, non?, que se consideraba casi como de secretariado, non? Esa idea como de tal. No teu caso, canto de arte pensas ti, Susana, que de poesía, de imaginación, crees que teñen a linguaxe binaria, as matrices de datos ou ese concepto que quería que falases un poquiño máis, a bioinformática? Sei que atopas algún, que igual non. Sí, desde logo, eu sempre comento para intentar desmitificar efectivamente o intentar que a xente coñeza, no?, que a informática, a enxeñería informática, pois eu sempre comento que é puramente creativo, é un proceso onde da nada construes o que queiras. Iso é arte, ou non? É como Sí, bueno, é dicir, unha pintura, dará un cuadro en blanco, un lienzo en blanco e fas unha pintura. Da unha escultura, pois a programación permítete eso. Permite da nada, porque fíxate que cando ti programas, simplemente tes, sí, un ordenador, pero non tes nada máis, só tes a túa imaginación. E con iso es capaz de facer todo. Aplicacións do móvil, creación digital, animación, videoxogos, arte multimedia, algoritmos, porque eu investigo en deseño de novos algoritmos, ¿no?, para facer cousas dunha forma diferente, mellor, máis eficiente, pois simplemente coa mente. O libro máis importante sobre algoritmos que existe na nosa literatura, falo de literatura, é dicir, de docencia, é dicir, o libro de referencia para os estudantes de programación chámase A arte da programación. Ese é o nome de Donald Knuth. A arte da programación. Porque realmente é unha arte. É verdade que un programador, un desenvolvedor, pode dedicarse a, bueno, copiar, por así dicilo, obras doutros. Eso tamén existe, ¿no?, na arte. Dende logo, sí. ¿No? Moitísimo, sí. Pero facer cousas por primeira vez, de desenvolver novos algoritmos, novas aplicacións, novas estrategias, novos métodos de inteligencia artificial. Eso, bueno, eu, de novo, non son obxectiva, para min é arte e ten un proceso creativo detrás moi, moi, moi importante. Creativo e tamén de empático, ¿no?, de ter que coñecer as necesidades para poder desenvolver o que tes que desenvolver. Tes A aplicación, que coñecer realmente, a aplicación práctica, as necesidades, ¿no?, as necesidades dos usuarios e das usuarias, do contexto, das implicacións de todo. Entón, bueno, é unha profesión, se alguén quere estudala, que por suposto é apta para todas as mulleres, a pesar do nome de enxeñería, vale? Por suposto ten un proceso enxeñeril, no?, no que ao final tes que desenvolver unha solución seguramente complexa ao final e que require unha planificación e un, bueno, estudo de costes, de recursos, etc. Vale? Por suposto ten unha parte de enxeñería importante, Pero ten unha parte tamén creativa moi, moi importante. Lémbrame o videoxogo este, bueno, o xogo dos nenos Minecraft, non?, que empezan sen nada e construen un mundo da nada. De alguna maneira a programación é unha páxina en branco, non? Na que tes unha linguaxe, unha ferramenta que se foi perfeccionando e sofisticando pois ao longo dos últimos anos, é verdadeiramente recente, está na adolescencia a primeira, penso, unha nenez. Creo que non sei como a calificarías ti, pero a min escoitándote paréceme desafiante realmente, non? Sí, é dicir, eu ao final acabei estudando isto porque a mí sempre me gustou os retos, resolver problemas, bueno, resolver, é como puzzles, ¿no? Pero onde ás veces, ¿no?, non tes todas as piezas e tes que inventar ti as pezas, ¿no? Entón, a min eso sí que me gusta. Está moi enloxado, por exemplo, de todos os estereotipos geeks que comentabas ao principio, frikis, que non ten nada que ver coa realidade, ¿no? Hai outro poema de Rosalía de Castro, un fragmento que está en Las orillas del Sar, que di así: "Una luciérnaga entre el musgo brilla y un astro en las alturas centellea. Abismo arriba y en el fondo abismo. ¿Qué es al fin lo que acaba y lo que queda? En vano el pensamiento indaga y busca lo insondable. Oh ciencia, siempre, al llegar a término, ignoramos qué es al fin lo que acaba y lo que queda". Neste poema, Rosalía reflexiona sobre o descoñecido que nos rodea, esa escuridade do ceo cun astro, esa escuridade da terra na noite cun vagalume, que brillan simétricamente, ese astro e ese vagalume, e reflexiona tamén sobre a ciencia que trata de saírlle o paso a ese descoñecemento, malia que a morte estea ao axexo, non?, sempre. E quería preguntarche, Miguel, que ferramentas ten a arte para traballar coa ciencia e con conciencia nese cerco ao abismo, nese cerco ao descoñecemento, con esas luminarias que imos acendendo pouco a pouco como especie e conforman o saber? Igual é unha pregunta un pouco ampla, pero como interactúan, se queres, como interactúa a arte, o teu traballo e a túa disciplina e o teu campo coa ciencia? Penso que, retomando un pouco o que decía Susana, con imaginación, non? Ao final, igual non sei se a imaginación está suficientemente valorizada na nosa sociedade, en xeral en todos os eidos, non? Teño a sensación de que nalgunhas áreas de coñecemento a imaginación está valorada e asentada, pero ao final precisas imaginación para exercer o dereito, precisas imaginación para as matemáticas, precisas moitísima imaginación para a física, para a química, para a informática. A arte, de algunha maneira, está máis directamente asociada á imaginación, eu penso que de maneira injusta. Antes dicías que hai obras de arte que se repiten. A maior parte da historia da arte é mediocre e ten que ser así, é dicir, non pode haber todo o rato xente que está inventando a roda e descubrindo a pólvora todos os días, é imposible, non? Pero, de algunha maneira, como que elevamos aos altares esa idea da creatividade, pero solamente en algúns campos, non? Incluso teño a sensación de que na arte a creatividade está un pouco penalizada, non? Se asocia un pouco como a iso que non é un traballo de verdade, a xente que compón música ou que pinta ou que esculpe, pois en realidade non traballan de verdade, non fan estas cousas, non sei se decir Porque lles gusta. un pouco hippies, un pouco bohemias. É certo que o mito da bohemia fixo moito dano á arte, á literatura, que che vou a contar, non? E ao final transmitíndose esa sensación que na música é tan característica, non?, de que parece que os músicos fan música porque teñen como un impulso irrefrenable, pero non porque queiran comer, nin pagar facturas, nin nada, eh? Non. Entón, ti si eres músico de verdade, aínda que non che paguen, vas facer música igual, non? Esas ideas penso que son ideas que a mí me interesan moito últimamente, non? Esa conexión entre as diferentes disciplinas, ou por dicilo, intentando simplificalo, porque unha mesma concepción da imaginación se beneficia nunhas disciplinas e noutras non, ou porque se entende máis sólida nunhas disciplinas que noutras. Penso que aí é onde están os puntos de contacto, non? Cando Débora García Bello e máis eu fixemos esta exposición na que estamos, buscábamos recuperar ese punto de contacto, non? Onde non discriminásemos. áreas do saber. Non decir: "Eu son de letras, así que non entendo de química". Unha persoa de letras ten que entender de química, polo menos o básico. Igual que se entende que un químico ou química ten que entender de historia o básico, non? E aí sí que é certo que penso que as ciencias e as tecnoloxías, polo menos dende fora, teñen como unha especie de lousa encima, non? De que son un saber moi específico e polo tanto non están conectadas co resto, non? É como eres matemático, pois preocúpate solamente das matemáticas, cando en realidad as matemáticas están por todas partes, non? Están en todo. Durante moitos séculos a xente que facía arte e a xente que facía ciencia ás veces era a mesma xente. E iso paréceme moi interesante. Hai unha figura que se fixésemos unha enquisa sobre os científicos máis coñecidos do mundo, pois Einstein sairía o primeiro, obviamente, porque a xente sabe que Einstein era científico, aínda que non entende nada do que fixo Einstein e non entende o seu traballo. Marie Curie tamén estaría entre as primeiras, aínda que probablemente tampouco entenden de todo o seu traballo, pero entre os primeiros estaría seguramente Galileo. E Galileo era de familia de músicos. O seu pai era músico, codeábase con músicos e con artistas, e moitas das cousas que facía Galileo estaban moi relacionadas coa arte, da mesma maneira que moitas cousas que facían os artistas do Renacemento italiano, por exemplo, ou do Renacemento nórdico, estaban tamén moi vencelladas coa ciencia. Leonardo da Vinci. Claro, Leonardo é como o exemplo que sempre nos ven á mente, non? Esa persoa que facía de todo e ao final non facía de nada. O gran procrastinador. Eu iba a facer un cadro, pero ao final colouseme polo medio analizar o voo das libélulas. Quedei fascinado coas libélulas e alá foi o cadro, non? E non me pagaron ao final. É un pouco esa idea que me parece moi interesante, porque é certo que evidentemente as disciplinas do coñecemento hiperespecializáronse co nacemento da academia, o nacemento das universidades, o desenvolvemento das grandes universidades. Non esas universidades medievais, non, senón as universidades fillas da Ilustración. É lóxico, porque para que poida existir pois unha enxeñería informática, un historiador da arte, unha arqueóloga, pois ten que haber unha especialización. Pero esa especialización non nos debería perder de vista as conexións. Porque ao final nos pasa, mesmo dentro da historia da arte, ti hiperespecializaste, que sei eu, en capiteis románicos, e de repente ensinanche un cadro de Picasso e dis: No, eu son de románico". Non, bueno, non, pero non podes ser de románico. É dicir, hai unha área de coñecemento aí primaria, evidentemente, na que estás máis centrada ou centrado dende o punto de vista científico, pero a linguaxe é común. En ese sentido, unha cousa que persoalmente me leva interesando moito a partir deste proxecto de Galicia Futura especialmente son as conexións entre a tecnoloxía e a arte, como sempre estiveron máis xuntas do que parece, como detrás de moitas das grandes mentes creadoras da arte están en realidade avances tecnolóxicos, avances científicos, a perspectiva, o invento de novos instrumentos musicais, todo iso serviu para que se desenvolvesen as artes. Entón, ao final, todo ten, penso eu, un denominador común, que é a imaginación, por volver ao que dicía Susana, non? Sí, menos mal que introduciches ti o de Galicia Futura, que ti fuches comisario con Débora García Bello, que eu na longa introducción que fixen de ti non o dixen. Estamos aquí. Penso, sí, penso contei, que no? Pensei que non, pensei que o esquecera. Sí. Sí, estamos neste lugar do que fuches ti ademais un dos artífices, non? De crear esta exposición que estará ata xaneiro. Ata 9 de xaneiro. Ata 9 de xaneiro de 2022, e que precisamente fala desas interconexións ou toca en algúns aspectos interconexións entre ciencias e artes, non? Esa encrucillada de camiños. Estamos volvendo ao tema, non? Un plantexamento que era como volver ás orixes, ¿no? Decir: "Vale, temos que contar unha cousa sobre ciencia ou temos que contar unha cousa sobre tecnoloxía. Vamos a facelo a través da arte. Vamos a facer un videopoema. Imos facer unha ilustración, unha acuarela", como se fixo sempre. Ao final falaba de Galileo. O que marcou a diferencia entre Galileo e outra xente da ciencia do seu tempo é que Galileo descubriu unha cousa que penso que igual foi o primeiro en darlle valor. Non sei se o primeiro, polo menos o que lle deu un valor máis grande, que é que tiña que transmitir o que el facía, non? Consérvanse moitos dos aparellos que Galileo utilizaba para explicar movimento uniformemente acelerado. Porque unha cosa é que alguén se che plante diante e te explica o movimento uniformemente acelerado, e outra cosa é que te ensine. Entón Galileo facía experimentos, subía a torre de Pisa, tiraba cousas abaixo. É dicir: "Vedes? Vedes como vai isto?" Eso non deixa de ser unha teatralización, hoxe en día diríamos, non? Ao final. É divulgación tamén. É divulgación. Non sei se Galileo sería o primeiro divulgador da ciencia, non? Igual houbo outra xente antes, evidentemente, pero dende ese punto de vista tan práctico, tan funcional, de coller un carriliño e botar unha boliña a rodar como facíamos na escola, pois el deuse de conta de que aí había unha conexión e probablemente igual eso foi. Porque el habitaba un mundo no que estaba rodeado de outras manifestacións culturais, da literatura, da filosofía, da arte, da música. Sí, el ademais ten das primeiras ilustracións da Lúa, por exemplo, bueno, é o primeiro o inventor do telescopio, o primeiro telescopio realmente fixo el coas súas mans. É realmente unha figura, claro, extraordinaria no campo da arte e da ciencia do seu momento. Sí, fantástico, sí. Hai outra figura, agora que falabas de Galileo, que é Caroline Herschel. Vou traer o rego un pouco a astronomía, que é así o campo do que máis tal, pero tamén por enfiar co tema da muller, e de como, o que falábamos antes con Susana, como a muller moitas veces estivo na sombra facendo as contas, non? Por exemplo, no caso das calculadoras de Harvard, bueno, con Charles Pickering, cun astrónomo, elas facían as observacións. Henrietta Swan Leavitt, por exemplo, pois foi unha das primeiras que nos axudou coas súas observacións a medir o universo, do que se aproveitou logo Edwin Hubble, non?, o astrónomo. Pero falando de outra muller anterior a elas, que é Caroline Herschel, ela era irmá de William Herschel, que era o astrónomo oficial, pero realmente traballaban os dous no seu gran observatorio, tiñan bueno, un telescopio enorme de 90 pés, ou non sei cal era a medida, enorme para a época, o máis grande que había no Reino Unido, que de feito visitou Haydn cando foi a Londres, foi a visitar o telescopio, se cree que igual puido influir na creación, aínda que non hai na composición da creación de Haydn, pero non hai tampouco datos que avalen isto. Pero Caroline Herschel era unha muller que descubriu cometas, que traballaba man a man co seu irmán, e nunca foi recoñecida ata que xa moi velliña, cando tiña 90 anos, concederonlle a medalla da Royal Society, un pouco xa por ter vivido tanto tempo, pois bueno, imos recoñecer que realmente fixeches un traballo en astronomía. Pero ela tamén era soprano. E de feito, os Herschel eran músicos, William compuxo de feito algunhas sinfonías, e deixaron o mundo da música para meterse de cheo no mundo da astronomía. Entón, é un pouco xa un exemplo, quizáis máis tardío que o de Galileo, porque xa é o século XVIII, pero tamén o exemplo de como estas figuras transitaban sen ningún tipo de problema nin de pudor entre, bueno, pues a melodía, son soprano, canto tal, ou estou observando cometas, anoto a traxectoria do cometa. É certo que os saberes estaban menos especializados e menos profundizaban quizáis menos no detalle, como pasa hoxe en día, pero tiñan unha visión máis global, non?, de como funcionaban. Hai un poema de Adrienne Rich, unha poeta do século XX, feminista, que precisamente está inspirado na figura de Caroline Herschel, que viviu do 1790, perdón, 1750 a 1848, viviu moitos anos, 98 anos, era astrónoma, irmá de William, e tamén inspirado noutras, di Adrienne Rich. E comeza así: "Unha muller coa forma dun monstro, un monstro coa forma dunha muller. Os ceos van cheos deles. Unha muller na neve entre reloxos e instrumentos ou medindo con varas o terreo para descubrir nos seus 98 anos oito cometas. Ela, gobernada pola lúa, coma nós, levitando no ceo nocturno, cabalgando polidas lentes. Galaxias de mulleres aí facendo penitencia por impetuosas costelas conxeladas neses espazos da mente." Se continúa o poema, un poema moi longo dedicado á figura de Caroline Herschel, pero isto é un pouco para introducir o tema de como a muller foi considerada en moitas ocasións esa especie de subalterna que está, pois, para tomar notas, e os labores de informática ao principio, pois, tiñan que ver igual coa ordenación dos datos, coa clasificación, co traballo tedioso, e a man de obra feminina era máis barata, entón contratábanse mulleres para iso e por iso quizáis, non sei se está iso detrás do feito de que a informática nun principio estivese moi igualada entre homes e mulleres. Sí, ao final era cambiar cables tamén, como telefonistas, etcétera. Sí. Entón sí que isto estaba moi ligado a muller. Ada Byron, precisamente, que comentábamos antes, foi a primeira programadora. Non programadora, a primeira muller programadora, non, a primeira persoa que programou pois unha máquina, non? E incluso dela, que hai rexistros, etcétera, hai dúbidas, non?, de se realmente agora se queren ensalzar a súa figura ou non, Para, bueno, en esta corrente feminista, non, hai incluso a pesar de que hai claras probas, non, de que foi así, pois incluso non se recoñece a veces a figura femenina, a súa importancia. E precisamente é moi importante o que comentas, porque é verdade que cando cambiou o nome de licenciatura en informática a enxeñería informática, baixou moito, non, a presencia das mulleres nas titulacións, pero que agora imos a peor. É dicir, agora mesmo eu que, bueno, imparto clases, no, dou clase na Facultade de Informática da Coruña, as rapazas non chegan a superar o 13%, no, de novo ingreso no primeiro curso das titulacións. Non? E por que iso? Pois seguramente teña que ver co que agora, no, pois é un maior prestixio, non, da titulación, maiores salarios, e iso está facendo que, bueno, os homes ao final empurren, non, as mulleres e que se queden eles con eses postos de traballo. Non? A pesar de que agora, bueno, é importantísimo que haxa máis persoas neste eido porque non chega, non? Non é suficiente todos os egresados que saen, non, das titulacións para todo o traballo que hai por vir, non? Pero sí, hai unha mezcla de pois estereotipos de que estas titulacións son moi difíciles, as mulleres non poden, mentira, por suposto que podemos, porque non, que diferencia hai entre homes e mulleres? Pero sí que hai entre os estereotipos de eso, frikis, que persoas que non sei, que asociais casi que para nada, no, a esta carreira así, porque os traballos, como comentaba antes, teñen moita vinculación cos usuarios finais, coas persoas que van a utilizar as aplicacións, os sistemas. É importantísimo coñecer as necesidades da xente, esa empatía que comentaba, no? Ese saber escoitar, que a veces chamase como soft skills, no? En plan, as habilidades brandas, no? Habilidades sociais que xa ves, chámanse brandas, non sei por qué, un pouco para remarcar, non? Non sei, pero que son importantísimas e que moitísimas nenas, rapazas, tamén moitísimos rapaces que as teñen non entran nas titulacións alonsados por estes estereotipos que para nada teñen que ver coa realidade, non? É dicir, isto afecta tanto a homes como a mulleres, que estos estereotipos están a alonxar, non? Sí, afastan un pouco a xente que É un problema, é un problema porque necesitamos moita máis xente moita máis xente nestas disciplinas, en particular mulleres, é necesario. E agora está, bueno, totalmente comprobado que os equipos diversos Sí, funcionan mellor. Funcionan mellor e son necesarios. Necesitamos todas as perspectivas posibles para poder solventar, poder solucionar os problemas, non? Entón, bueno, si isto é un chamamento a todo o mundo, é necesario alonxar todos estes tipos de estereotipos, non? Fan falla tamén referentes, non? Porque é difícil que haxa igual alumnas se non hai profesoras ou se non hai referentes femininos. Ás veces iso funciona bastante potentemente, non? No ideario, no imaginario das persoas. Pensamos que non podemos facer iso, pois, porque non vemos a ningunha muller que o faga. Sí, pero eu non? creo que o visibilizar mulleres que o fagan. Sí, o importante é que se sepa que é o que fai en meu caso unha enxeñeira ou enxeñeiro en informática. Hai un completo descoñecemento, non? Que por exemplo, a bioinformática, que era este tema no que falas, quedou pendente. Quedou así pendente. En que consiste un pouquiño así? Sí, bueno, a idea é utilizar os coñecementos das ciencias da computación, da inteligencia artificial, etcétera, para resolver problemas no ámbito da bioloxía, por exemplo, nas ciencias da saúde, nas ciencias da vida. E precisamente, fíxate, eu que non estudiei bioloxía en segundo de bacharelato, que me foi dicir a mí, no? Que acabaría traballando codo con codo con microbiólogos, microbiólogas neste caso, con Margarita Poza, por exemplo, analizando pois as aguas residuais para ver se teñen ou non teñen presenza restos de COVID. Ou pois unha colaboración con David Posada, pois estudando a evolución do cancro, é dicir, é intentar utilizar todas as tecnoloxías, é dicir, a potencia, no, da tecnoloxía informática, no, para descubrir coñecemento novo, utilizando, no meu caso, pois as secuencias de ADN, no, que ao final e cabo son secuencias que podes trasladar moi facilmente a bits, no? A uns e ceros, hai catro letriñas, pois é fácil de traducir. Entón, logo aí, utilizar toda a potencia dos algoritmos para intentar encontrar patróns recurrentes, ver, por exemplo, que patróns hai en pacientes sans frente a pacientes, bueno, enfermos, persoas sans frente a pacientes enfermos para ver que é o que causa unha enfermidade, etc. É dicir, hai moitísimo, bueno, eu traballo nese eido, pero hai pois xente que mira con visión artificial pois os ollos para detectar enfermidades ou radiografías bueno, de diferentes zonas do corpo. Hai moitísimos ámbitos pois, no cerebro tamén, de aplicar técnicas, ¿no?, de informáticas. Sí, algoritmos, non? Algoritmos sí, para entender mellor, non? Axudar, non?, aos pois especialistas no ámbito da bioloxía, da medicina, etc., a entender mellor pois as diferentes patoloxías, etc. Moi interesante. Dicía Carl Sagan, que por certo vais a celebrar dentro de 2 días, bueno, estamos no mes da ciencia en galego, novembro, de aí que Novembro Estelar sexa o nome, o marco, non?, que dá nome a estas charlas. Esta é a primeira, a segunda será o 13 de novembro con Begoña Vilacostas, que é astrofísica galega tamén, que traballa na NASA e está no telescopio James Webb, no gran telescopio espacial que se lanza, se todo vai ben, este 18 de decembro. Pero dicía Carl Sagan que naceu un 10 de novembro, pero de aí xa moitos anos, dicía que se hai algo incrible esperando ser descuberto, por que non aquí? Entón, traslado esta pregunta. Estamos en Galicia, ti estás falando do teu traballo en bioinformática. Como ves Galicia e por exemplo, o uso do galego? Xa sei que, bueno, a linguaxe de programación é unha linguaxe como a linguaxe musical ou como é distinta, non? Pero de alguna maneira o uso do galego moitas veces tamén se viu discriminado nas áreas das ciencias, sobre todo na educación secundaria, e moitas veces botáronse estereotipos e tópicos completamente absurdos sobre a improcedencia de usar o galego nas aulas para explicar matemáticas ou para explicar física, como se o galego só servise para nomear a maceira, as partes do carro e a poesía e xa nada máis, non? Como se fose unha lingua limitada, non? Cando ningunha lingua, bueno, ninguén que estude lingua sabe, todo o mundo, mellor dito, pode saber que ningunha lingua é limitada para expresar absolutamente nada. Todo é expresable e traducible con maior ou menor precisión, iso tamén, pero todo se pode dicir pues, nunha lingua como o galego, que é perfectamente. Entón, non sei como vedes o traballo en Galicia, en galego, os vosos traballos en relación, non, pois a un campo, no caso da ciencia, no que a lingua franca, digamos, é o inglés, non, a lingua vehicular, e no caso da historiografía, de patrimonio, iso, supoño que co castelán, como. E co inglés tamén. E co inglés tamén, como. É curioso porque ao final cando empregamos a lingua galega para facer comunicación ou investigación científica, case sempre para facer comunicación sobre cousas de Galicia. O cal pode ter unha lóxica, pero non necesariamente. Entón, aí temos esa especie de disputa case histórica na cal, como case todas as áreas das humanidades, a maior parte das fontes de coñecemento punteiras están en inglés, e moitas veces iso supón unha barreira importante á hora de acceder a ese coñecemento, non? Entón, digamos que o galego se colocaría xa na terceira capa de barreira, non? Xa non é nin sequera o inglés, é que nin sequera o castelán. É curioso porque ao final igual procede dunha visión como un pouco rupestre das linguas, non? No sentido de que as linguas son canles de comunicación, para min, nas que ti tes que beber en diferentes fontes. Se solamente bebes sempre da mesma fonte, tes un problema, non? Eu estudiei unha historia da arte na que todos os libros que líamos eran os que estaban traducidos ao castelán. Algún ao galego, moi pouquiños, a maior parte ao castelán. E iso significaba case sempre que estábamos estudando a historia da arte dos anos 50, porque os libros que estaban traducidos ao castelán case todos eran os manuais británicos, sobre todo de Penguin dos anos 50, 60, nalgún caso algún dos 80, xa, uf, desmadre. Entón vas con moitísimo retraso. É certo que agora nas humanidades xa existe un pouco esa visión, non? É dicir, se vas a estudar unha concreta área, xa sabes que vas a ter que dominar polo menos un par de linguas, concretamente estas, non? Se vas a estudiar isto, pois tes que aprender, por suposto, inglés e outra máis ou outras dúas máis. Penso que iso é algo que copiamos da ciencia e da tecnoloxía nas humanidades con retraso, non? Porque é certo que na comunicación científica ou tecnolóxica, se non lees inglés, Nada. non te comunicas, vives incomunicado. Todavía quedan áreas deste tipo, non? Por exemplo, en Alemania teñen un costume moi moi enraizado a escribir en alemán e ler solo en alemán. Nas humanidades pasa moito. Entón, atopas libros que falan de cousas de Galicia ou de España en Alemania que solamente se leron as cousas que están en alemán, nin sequera as que están en inglés, non? Entón, aí penso que trátase sobre todo de buscar esas diferentes capas, non? Esa comunicación en diferentes capas. A min sempre me chamou a atención isto. Aquí, igual é chamativo dicilo, pero hai xente que fixo carreira científica e académica facendo basicamente o que facían basicamente era coller artigos en inglés E traducilo. e adaptalos ao español. Era super revolucionario, era como: No, eso acaba de publicarse fai 2 anos en Estados Unidos". O único que fixo esta persoa é que fala inglés, a diferencia do resto. Entón, é interesante esa eiva que se segue arrastrando, sobre todo nas humanidades, non? Como se existira unha especie de bloqueo lingüístico, non? Cando falas en diferentes linguas, ese bloqueo desaparece. E se unha desas linguas é o galego, por suposto, ese bloqueo desaparece. Penso que falta máis comunicación artística en galego, por exemplo. Hai moi pouca. E hai moi pouca Académica ou de divulgación. Académica e divulgativa, nas dúas canles, non? É dicir, temos unha serie de profesorado que ten un compromiso, que escribe en galego, que comunica en galego, pero é unha parte moi pequena, en realidade, da sociedade, non? Eu, por exemplo, que fago unha actividade divulgativa dentro e fora de Galicia, eu emprego as dúas linguas de maneira máis ou menos natural. E ao final suceden cousas maravillosas, non? O meu espazo na Radio Galega escoita o xente de Luxemburgo, escoita o xente de Francia, escoita o moitísima xente de outras partes de España, porque ao final pois é un espazo que interesa, e se interesa, a lingua nunca vai a ser un obstáculo. Entón, eu penso que esa dinámica é moi interesante, non? Que nos acostumemos por fin a entender que no mundo hai moitas linguas, e non solamente esa lingua que eu falo cando me levanto da cama pola mañá, que parece que como que nos costa. Sí, antes comentabas ti que os grupos diversos son máis enriquecedores, que é unha frase que tamén comentaba a astrónoma Jocelyn Bell, que estivo hai pouco no Congreso Estatal de Astronomía, que se celebrou na Coruña, e falaba bueno, nunha entrevista que lle fixeron nun medio de comunicación precisamente que os grupos diversos, tamén os grupos diversos lingüísticamente, diversos, mixtos, homes, mulleres, outro tipo de realidades sociais e culturais sempre son enriquecedores, non? Non sei no teu campo como está o tema do galego ou de ou Galicia a nivel investigador. A nivel, o sea, investigación, o inglés é a lingua franca, sí, é dicir, incluso non a nivel investigador, sino xa no propio estudantado, é dicir, teñen que sair ao mercado laboral e todas as tecnoloxías que están a usar son moi novas e os manuais están todos en inglés. Entón, a lingua é o inglés. Eso é un problema efectivamente, porque logo encontramos que se quere desenvolver algunha aplicación práctica, ¿no? Por exemplo, desenvolverla para aquí, para usuarios e usuarias galegas, é un problema, por exemplo, en temas de procesamento de linguaxe natural, ¿no? Sistemas conversacionais, non? Siri, non? Creo que sai recentemente, non, unha polémica dunha nena que quería falar galego con Siri. Con Siri, sí, un vídeo grabado, sí. Claro, ao final eso é un problema. É un problema porque se nós agora queremos realizar algún sistema conversacional para usuarios, por exemplo, para unha entidade bancaria, para que resolva os seus problemas, pois o terá moito máis fácil para responder aos usuarios que falan castelán, porque hai moito máis pois recursos, no? Recursos lingüísticos, corpus, non, que chamamos nós, lingüísticos, xa etiquetados, etcétera, para que aprenda a Falar e responder en castelán, en galego hai pouquísimos. Está a desenvolver agora algunhas iniciativas. Nos, pois temos, aquí está exposto, que o vin antes, bueno, información sobre un proxecto europeo, un dos máis prestixiosos, no, da unha RC, no, de Carlos Gómez, que desenvolveu sistemas de recoñece, bueno, de procesamento de linguaxe natural, que ten o método máis rápido do mundo para entender sintácticamente, non, as linguaxes, pero claro, el case todo faino en inglés, porque é un proxecto europeo que ten unha bueno, dimensión internacional e todas as publicacións que teñen altísimo impacto son sobre, ¿no?, a desenvolver esta tecnoloxía en inglés. Por suposto, o seu grupo ten xa feito cousas en galego, pero ao final é o menos, o que máis hai en inglés. Isto, efectivamente, ponnos nunha, como dicía Miguel, nunha terceira posición no mundo, non? Van chegar antes os sistemas conversacionais adaptados para linguaxes pois como inglés ou chinés ou castelán, japonés, ¿no? Ou castelán. Pero galego tardará en chegar. Só con unha realmente pois compromiso, ¿no?, institucional de país, etc., se poderán desenvolver pois infraestructuras lingüísticas en galego. Falo destas tecnoloxías de procesamento de linguaxe natural, pero en xeral en calquera aplicación, ¿no?, que teña un contexto galego, ¿no?, no noso oído, ¿no?, de sistemas de información. Así que outro chamamento aquí, temos o chamamento de mulleres informáticas, pero tamén de filólogas, filólogos, lingüistas, persoas de traducción, que é un campo no que tamén, bueno, eu barrendo tamén para o meu eido, pero é un campo no que tamén é necesaria a interacción, non?, de lingüistas, filólogas, filólogos, traductores, por exemplo, co campo da inteligencia artificial ou con esta implementación, non? Porque bueno, efectivamente haberá máis xente, aparte daquela nena que quería falar con Siri en galego, pero haberá moita xente de todas as franxas de idade, de todas as procedencias que precisen falar en galego cun aparello nos vindeiros anos. É tan sinxelo, eu acabo de cambiar de teléfono móvil e está toleando o teléfono móvil porque como eu me escribo en galego, en castelán e en galego, galego, sí, os correctores. Os predictores e correctores. Como, que fas? Sí. Xa paso do corrector. Pero é curioso, ao final é curioso que non nos decatamos de estes elementos e da importancia que teñen para nós, en realidade. Porque estamos a falar de persoas. A informática, como calquera outra disciplina humana, trata das persoas, trata de atender as persoas. E as persoas non poden cambiar a súa maneira de vida, o seu modo de vida é algo tan propio como a lingua simplemente para poder ser ben atendidas. Entón, Sí, ten que cambiar, penso, máis ben o sistema ou a infraestructura que se está ofrecendo e facilitar, porque precisamente o tema é a facilitación, non? Eses soft skills, supoño que son o tema de tratar de facilitar tamén a vida e a comunicación entre as persoas a través de todo tipo de linguaxes, tamén da informática. Falabas agora, Susana, da bioinformática. Ti traballas tamén en compactación, non sei se a palabra traducida é así, sería compilación ou No, sí, compactación, sí. Compactación, hacerlo más pequeño. Compactar, o que pasa que non sei se a Real Academia RAG admite compactación. Estou pensando como filóloga. Mandamos un correo electrónico. Sí, compactar datos ou compilar datos, porque realmente do que se trata un pouco, o que comentaba, é de que os algoritmos sexan o máis eficaces posibles á hora dunha procura, non?, dunha búsqueda. Como ves o teu campo de investigación onde traballas ti, na Universidade da Coruña, non? E que eivas crees que igual ten e como ves o futuro aí? Sí, bueno, neste mundo hiperconectado, a verdade é que preguntar sobre como ves o teu campo aquí ou alá, a verdade é que Non importa, isto é moi importante, non? Non importa que esteamos nunha esquiniña, non? De Europa, non? No fin da terra europea case. A noción da periferia, porque eso durante moito tempo si foi importante para Galicia, non? A idea do fin do camiño, non? O principio, pero estás comentando algo interesante. Estamos interconectados. Sí. Non hai periferia. Claro, agora mesmo, por lo menos no nosa disciplina, é moi habitual pois colaborar telemáticamente. Agora xa, despois da pandemia, eso creo que é habitual para todo o mundo, non? Pero xa, previa a pandemia, ao final o único que necesitas é o que comentábamos antes, non? Ideas, porque os recursos, pois, son ubicuos, non? Non están, non tes que acceder a un determinado sitio, a unha determinada, sino que podes te conectar a distancia. Entón, bueno, retoma a pregunta, bueno, para dicir primeiro iso, que desde a Universidade da Coruña podemos facer de todo como en todos lados. Bueno, obviamente temos o problema de que a ciencia en Galicia, en España en xeral, pois non está moi respaldada. Adecuadamente financiada comparada con outras áreas. Con outras áreas, no, con outros sitios, non, con outros países, outros lugares, claro. Con outros lugares, non? Pero aparte, quitando iso da ecuación, Pero que é importante. É moi importante, é moi importante. É verdade que na informática o mellor é menos importante que noutras disciplinas, porque ao final é unha, vou dicir así entre comillas, é unha disciplina barata. Necesitamos recursos, un ordenador, electricidade, etcétera, que, bueno, sí que é verdade que a veces necesitas supercomputación, pero normalmente, eu, polo menos no que eu traballo, non necesitas grandes recursos computacionais, necesitas máis o traballo, é dicir, persoal, persoal, no? E que pense, que sexa creativo e que desenvolva, pois, os novos métodos, novos algoritmos, pero non necesitas infraestructuras xigantes ou grandes investimentos, no? Nese caso, pois temos esa ventaxa, no?, competitiva. O problema é, bueno, a falta de persoal que temos, pero bueno. Pero eu vexo con moito futuro. Desde Galicia, Galicia Futura, vexo a nosa disciplina con moito futuro. En particular, pois en Galicia fase moi boa investigación en ciencias da computación, inteligencia artificial, temos bueno, no CITIC, no meu centro de investigación, na Coruña, tamén en Santiago, tamén en Ourense, faise moi boa investigación en computación, e temos, bueno, xente nova con moito compromiso de Galicia e de investigar. Eu, bueno, teño moitas esperanzas, a verdade é que sí. Hai algún proxecto concreto que salientarías ou que así algún? A nivel meu, a nivel, por exemplo, bueno, eu, é dicir, xa non vou falar da miña investigación en concreto, que teño moitos fíos abertos, pois, por exemplo, co que comentabas da eficiencia, no? Dos algoritmos, estruturas de datos, agora, sempre pensábamos na eficiencia en recursos temporais e espaciais, por así decirlo, en memoria, no? E canto tempo leva algo, intentar reducir a memoria para ocupar ordenadores, usar ordenadores, pois, non tan grandes, non supercomputación, sino un ordenador portátil ou algo así. E tamén que leve pouco tempo, pero agora, bueno, eu estou intentando tamén que sean eficientes enerxéticamente. Creo que isto é unha vía moi importante, non? Todo o tema dos algoritmos verdes, non? Agora hai que fixarse tamén no consumo enerxético bueno, para deixar o mundo, non?, un pouco como temos bueno, vivido, non? Pero logo desde, por exemplo, en Galicia se está a crear este polo, non?, de innovación en informática, en innovación tecnolóxica, que é a cidade das TIC, por exemplo, que creo que tamén ten moito futuro, non? É un proxecto Cidades digitais, sí, acaba de haber agora un congreso precisamente, non? Sí, non un proxecto de Coruña, é un proxecto de país, nacional, non? De toda Galicia. Porque realmente creo que temos a capacidade tanto de exportar, non?, estas innovacións cara ao exterior, cara ao mundo, e facer este ecosistema de empresarios, de talento de investigador, da administración pública que aposte realmente por isto, porque a informática en particular, a tecnoloxía, no? É un dos motores claves agora mesmo na recuperación económica e creo que temos moito que prover, non, para a sociedade en xeral. Eu creo que é unha aposta moi interesante. A cidade das TICs, é certo. Estaba lembrando agora, cando falaba da compactación de datos, viñaseme á mente a figura de Margaret Hamilton, que foi a programadora do Apolo, da NASA, pois, do Apolo 11, o que alunizou en 1969, e hai unha foto moi famosa dela. Con moitos libros. Con moitos libros, con toda a linguaxe de programación. Que agora estaría. Claro, o salto inmenso que se fixo en 50 anos, non, nese campo que realmente é, non sei, unha progresión xeométrica, non, o que se fixo aí de avance, de compactación e iso. E o que comentas das cidades, creo que, claro, é unha idea atractiva polo que ten de aplicación precisamente sociolóxica, non? E de campos empresariais, de xuntar diferentes áreas nesas, bueno, chámase cidades intelixentes, non sei se a palabra intelixencia, non sei, é Agora curioso. está moi Tamén é como creatividade, originalidade, intelixencia. Está moi Son palabras é moi utilizada agora, ¿no? Agora está por todas partes. Son facilmente pervertibles esas, non? A Totalmente. creatividade, a originalidade, a intelixencia, non, as cidades intelixentes, pero bueno, creo que nos entendemos un pouco. Miguel, ti como ves o teu campo e o futuro? Tamén preguntei iso nun principio, pero bueno, para xunguir un pouco co que está falando Susana. Creo que o campo do patrimonio ou da arte ten moito futuro porque cada vez hai máis xente que toma conciencia e cada vez hai máis xente que mira cara a este campo. E xa non é esta cousa de que falan catro frikis que están preocupados por un petróglifo, senón que vemos que hai xa un reflexo social detrás, e hai un movimento detrás cando hai problemas no patrimonio, cando hai algunha alteración, cando alguén fai algún destrozo. Penso que hai moita tensión xa social ao redor. E penso que nese sentido as redes sociais fixeron moito ben, porque axudaron a comunicar a xente, a crear comunidades literalmente de persoas que poden estar preocupadas por un tema en común. Sí penso que temos unha pequena carencia. Me dá a sensación, non sei, non penso que sexa algo especificamente galego, penso que é algo que se pode extrapolar ao conxunto español. Todavía nos falta entender que o coñecemento de base é futuro, non? Que construir coñecemento e investir en coñecemento de base é futuro. Antes comentabas cando me presentabas dous espazos nos que eu desenvolvín a miña investigación, non? No Kunst en Florencia e na Kunstbibliothek de Berlín. Son dous institutos alemanes que están pagados polo Max Planck Institute para que xente de todo o mundo vaya ali a investigar historia da arte. Fáltanos ese elemento, non? Fáltanos ese elemento de apostar polo coñecemento de base, porque ti sabes que vas a calquera destes lugares e tes todas as publicacións actualizadas, que aínda a día de hoxe segue a ser algo fundamental, porque os artigos máis ou menos podelos conseguir moitos por internet, pero hai moitísimas monografías que son imposibles de conseguir se non vas a unha biblioteca concreta e vas a consultalas. Aparte de que vas a Berlín ou vas a Roma ou vas a Florencia, onde teñen os principais espazos de investigación, e tes acceso a todo o torrente de información, o que significa que en 15 días podes acceder a centenares e centenares de libros, os cales non podes acceder en España. Ese elemento é algo que boto moito de menos, non? Boto de menos que fagamos esa visión sobre as humanidades que xa teñen os franceses, os italianos, os alemáns, os británicos dende fai moito tempo, non? De apostar polo coñecemento de base. É como que o coñecemento básico, cando lle explicas a xente a súa importancia, sempre fallamos, non? Parece que todo o aplicado é fácil de vender, pero o básico non tanto. E ao final, a maior parte dos grandes avances en coñecemento da humanidade se fixeron como avances básicos e despois apareceron as aplicacións. Nas humanidades ocúrrenos o mesmo. Ocúrrenos que, bueno, que xa levo uns cuantos proxectos como participante, ¿no?, como investigador de proxectos, cando tes que redactar os proxectos en humanidades, hai unha parte que é particularmente dura, que é explicarlle a xente cal é o retorno social dese proxecto. E sei que en ciencia pasa o mesmo, ¿no? De o retorno social xa o veremos. É dicir, isto é importante. Ás veces hai certa serendipia, non? En investigacións que eran para unha cousa e atoparon outro camiño e outra aplicación, non? Pasa o mesmo en investigación básica. Sempre estamos preguntando pola aplicabilidade, Ese non? elemento é curioso A utilidade, porque, utilitarismo. Por exemplo, eu agora estou traballando nun proxecto de investigación cunha figura moi descoñecida, que é a figura de Georgiana Goddard King. Georgiana Goddard King foi unha pioneira do estudo do románico, do estudo da arte, unha pioneira do Camiño de Santiago. Ela fixo o Camiño de Santiago, escribiu sobre o Camiño de Santiago. É moi descoñecida, prácticamente pasou desapercibida a pesar de que foi unha pioneira nos seus estudos e que ademais nos permite ter Uns elementos de documentación da época fundamentais para despois reconstruir cara atrás todo o que foi o Camiño de Santiago, como se percibía no seu momento, como ela documentou o seu proceso, como ela se convirte nunha das primeiras grandes investigadoras da arquitectura medieval en Europa. Un espazo no cal, cando se mencionan os pioneiros, sempre se mencionan a homes que estaban ao redor dela, pero que ela estaba ali no medio, que ao final sempre pasa o mesmo, non? Entón, cando intentas explicar por que iso é importante, ao final sempre nos atopamos como cos mesmos muros, non? É importante porque é coñecemento básico. É importante porque estamos ensanchando os límites do coñecemento. E cando os teñamos máis ampliados, entón é cando veremos moito do retorno que isto ten, non? Penso tamén que en Galicia sí temos unha pequena asignatura pendente precisamente co Camiño de Santiago, curiosamente, porque temos a conciencia de que, digamos, que é a nosa marca, é o que exportamos a todo o mundo. Todo o mundo coñece Galicia polo Camiño de Santiago. Sin embargo, non existe un centro de investigación potente de referencia internacional sobre o Camiño de Santiago, que debería estar en Galicia. E eso é algo que sempre resulta curioso. Temos tres universidades que poden traballar nesa dirección e contribuir para crear un centro de referencia, ¿no? Porque sobre o Camiño de Santiago hai xente investigando nos cinco continentes. E simplemente facer que toda esa xente, ou polo menos a maioría, viñesen a Galicia a ese centro, non? Que hubiese un centro de referencia realmente. Temos os vimbios, temos todo para facelo, sería moi importante. Pero eso penso que tamén, insisto, non é só unha cuestión exclusiva de Galicia, non? Penso que hai como unha especie de, non sei se de telus, unha especie de xenio que nos tira para aquí, non? España inventou un dos instrumentos musicais máis importantes do mundo, que é a guitarra, e non hai un concurso internacional de guitarra en España que concite aos guitarristas de todo o mundo. Hai no en Nova York ou en Xapón. É como, perdón? Ao final sempre estamos nesto, ¿no? Sempre lanzamos as ideas, deixamos que pululen e non nos facemos con elas. Outros países non teñen moita carraxe en facelo, eh? Fano directamente en Francia, en Italia, en Alemania a filosofía é deles, porque a inventaron eles, os ingleses teñen a Newton, que importa que Newton se dedicase a roubarlle ideas científicas a todos os demais, A Robert e Hooke. fose o primeiro gran vampirizador e probablemente o inventor da espionaxe industrial en ciencia. Newton é Dios, porque é Newton, no? E ali tes que ir a determinados lugares, o Imperial College, ou a Alemania, ou Max Planck, ou a Estados Unidos, Para e nos estudar. aquí penso que nos falta eso, non? En Centros de humanidades, non? referencia de Centros de referencia de dicir, se realmente estás creacións, adicándote a isto, este é o lugar no que tes que estar ou facer unha estancia. Sempre somos os estancistas. Vamos a estanciarnos ao exterior. E aquí, cando nos estanciamos, non? Porque tamén é importante estanciarnos onde estamos, non? É un neoloxismo un pouco raro, pero penso que se entende. Pois é unha idea, a verdade que me parece moi boa. E Hai que facer chamamentos. Hai É o que día dos chamamentos. É o día de chamar É o día de facer os chamamentos. a quen estea ao outro lado escoitando, pois que este centro de referencia que non caia en saco roto, porque estamos precisamente celebrando o Xacobeo 2021-2022, estamos falando de camiños, de encrucilladas, de como se xuntan os camiños e a metáfora, non? A gran metáfora galega do Camiño de Santiago, non só metáfora, que é unha realidade, non? Que foi unha realidade, pero que ten un relato simbólico moi potente, non? Como arteria que vertebra tamén Europa, como unha parte que xungue, que comunica, creo, un lugar de encontro de linguas, non? Creo que sería fundamental isto que estás comentando. E ademais as pezas están aí. Tres universidades. Temos que creérnolo, non? Hai unha Muitas veces cátedra nos falta un internacional do pouco Camiño, hai un museo das peregrinacións, hai un espazo incluso físico. Sí, deixao caer. Ti aí o Hai que deixas. Sí. Unha pregunta, Miguel. Agora falando do libro que acabas de publicar, estás facendo unha historia alternativa, non? Da arte, outra historia da arte, e que non importa se non te gustan las meninas, vai un pouco pola idea de desmitificar precisamente, volvendo a temas que tratamos un pouco antes, de tratar de humanizar a moitos artistas, creadores, a idea de creación propiamente. Contanos un pouco do libro, porque que se nos acaba o tempo, quería que falases un poquiño del. Pois a verdade é que é un libro que nace das preguntas que eu me plantexo, non? Penso que en case todos os campos de coñecemento as preguntas son máis importantes que as respostas. Porque ás veces nunca sabes cal é a resposta que vas a atopar. Atopas a resposta se fixeches as preguntas adecuadas. E coa arte sabemos que hai unha valoración mitificada, sacralizada, hai unha serie de nomes, case sempre masculinos, que son os que hai que venerar, non podes toserlles, Picasso é un semidios, Velázquez é outro semidios, Goya, toda esta xente, non? E a min é unha cousa que como que me incomoda, non? Velázquez aburríase no taller cando pintaba. Si se lle pegaban as sábanas, seguro que non tiña moitas ganas de ir ali a pintar. Eso ao final hai persoas detrás de todo iso. Cando collemos unha persoa, sexa do campo que sexa, e a convertimos nun tótem, corremos o risco de desvalorizar o que facía. En realidade é desvalorizar o que facía, porque se todo é excepcional, a excepcionalidade xa non existe. Cando proxectamos a nosa mirada cara ás Meninas, por exemplo, e entendemos que é unha creación magnífica, moi orixinal, moi creativa, pero que non deixa de ser parte da súa época, que é un cadro, que hai outros cadros que son igualmente importantes, que che poden gustar máis, che poden gustar menos, penso que nos achegamos mellor ao que é a creación artística como tal. Unha cousa que está a pasar co libro que é moi fermosa é que hai xente que non sabe de arte e me di que gracias ao libro ve a arte de outra maneira, pero igual unha película, igual unha composición, que é un pouco o que buscaba, non? Ver que temos que deixar esas retóricas case literarias que acompañaron sempre a valoración artística e ir un pouco máis ao que a arte realmente é, non? A arte realmente é o produto dunha creatividade que pode ser mellor ou peor, pero que temos que valorar como produto dos seres humanos. É humanizala, non? Porque ao final, senón, sempre estamos nos altares da arte. As obras sagradas, os artistas sagrados, e iso é bastante incómodo, sobre todo porque non deixa espazo para moita xente, para moitos lugares, para outros continentes, para as mulleres. Se solamente hai ese panteón, esas son as figuras que hai que adorar, Sí, o canon, está o resto? Como canon literario, como. Unha cousa que moita xente di e que a min ás veces me pon nervioso, aínda que o respeto, non? É como a arte con mayúsculas é a que te emociona, e por qué? Por qué? Pode indignarte, pode repatearte, non? Eu, por exemplo, escoito os Lieder de Schubert e non me emocionan, e son maravillosos dende o punto de vista artístico. Por qué? Introducir esa subxectividade no estudio de algo que é un produto humano como é a arte é un erro. É un erro. A subxectividade está moi ben para disfrutar a arte, pero non pode ser a base coa que a valoremos ou con que a estudiemos, non? E por aí cólase o libro. Crees que máis parametrizable, obxectivable a creación artística? Porque é difícil tamén ese campo, non? Iso E entrarían as ciencias, Iso non? é interesante, non? No eido das humanidades digitais, que eu traballo tamén moito, trabállase moito nesa idea da parametrización artística, e penso que é moi interesante, é un campo. Eu sempre digo que a calidade existe, a calidade pódese obxectivar, e incluso diferentes tipos de calidade, non? Igual que imagino que se un programa está ben programado é obxectivo que ese programa está ben ou mal programado. Pois un cadro pode estar ben ou mal executado, unha escultura pode estar ben ou mal executada. Pero eso non significa que o mellor esa escultura mal executada préstache máis, gústache máis que outra que sexa perfecta, non? Esa diferenciación entre gusto e calidade ou entre a valoración da arte en sí mesma e o que é o gusto, para min é fundamental para a socialización da arte. Porque senón estamos dicindo a xente: "Mira que cadro, mira que bo é, admírao sin pensar", e moitas veces a xente o que fai é repetir eses clichés, non? O mesmo que pasa coa literatura. Ulises de Joyce é Ulises de Joyce porque se decidiu así. E hai de quen diga en público de que se durmiu lendo o Quijote porque non lle interesa, porque Cervantes é outro dios. Pois non necesariamente. É dicir, eu podo recoñecer o valor histórico, literario e cultural de Joyce ou de Cervantes e preferir ler Harry Potter. E non pasa absolutamente nada. Agora, eso sí, hai que entender por onde veñen esas outras figuras, é dicir, hai que entender a importancia que teñen e saber valoralas, que penso que son cousas diferentes. A valoración do gusto. Claro, nas artes movémonos neses grises tan difíciles nos que se mesturan as dúas cousas e o libro vai un pouquiño para intentar separalas. Ese gris fantástico como de o cadro de Manuel de Eirís que que está nos aí acompaña aí atrás. Detrás, efectivamente. Sí, estaba pensando agora que este ano de Emilia Pardo Bazán, que se celebraron eses 150 anos, que é unha figura polémica, que tivo varios congresos e foi tamén moi revisitada, falando de literatura, non? Porque é unha figura tamén que foi moi endiosada, pero en Galicia tamén, bueno, é controvertida, non?, pola súa relación co galego, con Galicia, con Rosalía de Castro. Entón, creo que tamén situar a unha figura monumental como Emilia Pardo Bazán a nivel literario universal, é importante, non? Non sempre temos que estar xogando ao xogo de isto é canon, intocable, isto é un panteón, esta é unha figura sagrada, non, porque todos ao final Eu teño un grande amigo copiaron ou foron boas ou malas persoas ao final, non? Eu teño un grande amigo que sabe moitísimo de pintura barroca que sempre di coloquialmente, pero ten razón, di: "Velázquez era un desgraciado". O sea, Velázquez era un tipo que non che gustaría telo de compañero de traballo. Ah, O sea, desgraciado de mala persoa. Sí, o sea, chegou a pedirlle a xente que mentise por el nun xuicio para el poder ser cabaleiro de Santiago. É dicir, que foran ali a dar a cara por él e decir: No, este es Velázquez nunca pintou por diñeiro, no, que va". O sea, pero é un pouco esa idea, non? Que pasa? Que cando están no panteón, nos altares, entón xa se lles perdona todo, non? A Einstein se lle perdonan as súas sombras porque era Einstein. A Newton o mesmo. A Caravaggio, que era un macarra que iba coitelando xente por Roma, como pasou fai 500, 600, 400 anos, o que estoque, eso xa se fai unha parte, non? E xa non se comenta. Claro, tampouco hai que chegar á cultura da cancelación, non? Que sería, pois, dicir: "Non, isto non o vou ler porque era pois eso, un tío noxento, un desgraciado". Ou "non vou apreciar a Velázquez". Non, hai que saber un pouco separar, non? A mí, sobre todo, a obra da persoa. Interésame moito, non acabo de entender e por eso gustaríame chegar a entendelo, en que momento cronolóxico deixan de facer efecto ese tipo de cuestións, non? Esas cousas verdadeiramente oscuras no pasado de moitos creadores, porque, por exemplo, Picasso é un artista do século pasado no que pesa moito a súa biografía e a parte negativa da súa biografía, e hai moita xente que non llo perdoa. Sin embargo, a Caravaggio, que era peor, claro, como foi no século XVII, o século XVII onde quedou. Gustaríame saber exactamente cantos séculos pasan, no? Estos son como os dereitos de propiedade intelectual. Cando prescribe. Cando vencen. O sea, o de ser un desgraciado cando vence, exactamente, ¿no? Claro, isto é interesante, ¿no? Porque evidentemente hai artistas, creadores, escritores, científicos que eran uns delincuentes. É unha cousa non ten que ver coa outra. Eu penso que cando entendemos a natureza humana, en xeral, cando entendemos que son seres humanos, que non son santos nin santas dun panteón, podemos entender esa riqueza dunha maneira moito máis desprejuiciosa, non? Eu, por exemplo, sempre, cando dou a miña clase sobre cultura barroca, empezo despotricando de Newton. Pero que Newton para mí é a figura central do barroco a todos os niveles, precisamente por todo o que ten de contrastes, non? Unha persoa que é relevantísima en ciencias, pero que na súa vida sobre todo se dedicou á teoloxía. E a religión lle importaba moito máis que a ciencia. E que Mesmo despois alquimia tamén. Sí, e que despois cando triunfa se dedica a facerlle a puñeta a todo o mundo, porque ninguén lle pudese facer sombra, incluso hundíndolle a carreira. Sí, borrou, quitou cadros, non, de Robert Hooke ou fixo que desaparecesen da Royal Entón, Society. é unha figura humana. Se simplemente te quedas con "Newton foi a persona que cambiou a historia da ciencia porque fixo isto ou outro", sí, esa parte importante, pero entendendo que todos somos persoas e que eles tamén eran persoas, penso que se ten unha visión moito máis completa do panorama. E tamén creo que nos achega a esas persoas e nos dá a posibilidade de dicir: "Bueno, pues calquera de nós pode ser Newton", calquera neno, realmente se ten as circunstancias, porque logo non entramos xa, que non temos tempo, no tema dos méritos, non? Pero que eu, bueno, penso que as circunstancias son fundamentais nas que se desenvolven os coñecementos e calquera neno, calquera nena podería ser Newton, naza onde naza. O problema é moitas veces onde nacemos, como nos educamos, onde nos desenvolvemos, como nos rodeamos, non? As circunstancias sociais son fundamentais. Pero sí é certo que humanizar estes grandes figuras case sacras, dixeches a palabra, non? E penso que sí, que as miramos casi con fervor relixioso, ás veces en certos ámbitos, é fundamental tamén para que todo o mundo, sobre todo a xente que está interesada nun campo como a matemática ou como a física ou como a informática, vexa que son persoas como eles e eles tamén é posible. Se o pensou un ser humano e foi capaz de explicarlo a túa avoa, non? A relatividade que dicía Einstein, non? Hai que saber explicarlle a túa avoa e que a entenda, pois se unha persoa o puido pensar, calquera pode, de alguna maneira, non? Coas boas condicións, non? Pero pode chegar a pensalo, non? É unha maneira tamén de abrir ese camiño. Non entramos en tema de patrimonio en Galicia, sostibilidade, cousas que xa comentou un pouco Susana, non? O tema este de eficiencia enerxética, non? Dos algoritmos, porque xa non temos máis tempo. Gustaríame rematar cunha metáfora que emprego sempre, que é as mans en negativo coas que comezamos a deixar pegada nas covas cántabras, por exemplo, tamén na Argentina, ese primeiro "eu estiven aquí" de hai 30, 40 mil anos están mesmo datando, non? Esas mans en negativo que primeiro pensaban tamén que eran feitas por homes, agora xa sabemos que había mulleres, homes, nenos, maiores, pequenos, non? De todas as idades, e que hai tantas desas mans que son fantásticas, esa primeira asinatura, casi, non? Artística ou simbólica, con esa outra pegada tecnolóxica que deixamos agora, por exemplo, no disco de ouro das Voyager, non? Que saíron nos anos 70, as ondas interestelares xa que deixaron a heliopausa, xa están fora do sistema solar, e que levan Impresa a impronta da humanidade, non? Onde estamos cancións, hai música de Bach, hai música de hai pranto, perdón, de nenos recén nacidos. Agora, hai pouco, saiu unha sonda aos asteroides troyanos de Xúpiter, unha sonda que se chama Lucy, precisamente por Lucy Australopiteco, polos restos atopados en Etiopía no ano 74, e tamén pola canción dos Beatles, Lucy in the Sky with Diamonds, non? Que soaba no campamento, bueno, por iso Lucy se chama así. Esa sonda Lucy leva unha placa. A min bueno, como escritora interésame o que escribimos para a posteridade, é como unha cápsula de tempo, e leva unha placa de ouro, bueno, recuberta de ouro, na que hai poemas ou letras de cancións. Hai letras dos Beatles, hai poemas, pois, por exemplo, da que gañou o Premio Nobel o ano pasado de Literatura, Louise Gluck. Case todos están en inglés, hai algunha peza que está en polaco, de Olga Tokarczuk, outra gañadora do Premio Nobel, pero case todo está en inglés. Hai un poema en castelán dun poeta chicano, pero gústame reflexionar sobre esa man, esa outra impronta, non, que é o que enviamos nesa cápsula de tempo. Son a arte, a tecnoloxía, a arte, a ciencia unidas realmente como sempre estiveron, porque non falamos de toda a ciencia que hai, por exemplo, que nos rodea en toda esta arte, en como as técnicas pictóricas se nutren pois, dos avances tecnolóxicos, técnicos da época na que se desenvolven, pero gustaríame acabar con esa metáfora, esas improntas, non, que deixamos, que son arte, que son ciencia, que son poesía, son imaginación, son a sostibilidade, a impronta que deixamos no planeta, a conciencia sobre o patrimonio e sobre o lugar no que estamos, e sobre a importancia, non, da arte e sobre a importancia dos artistas como parte de nós e como seres humanos con todas as súas eivas, contradicións, paradoxos e fulguracións tamén mentais. Moitísimas grazas, non temos moito tempo para máis, seguiría conversando con vos porque fantástico e un privilexio tervos neste novembro estelar, contando un pouco das vosas actividades, das vosas consideracións. Moitas grazas, Susana Ladra, moitas grazas, Miguel Ángel el Barroquista, Miguel Ángel Cajigal. Foi un placer estar con todos vos tamén. Moitas grazas ao Servicio de Dinamización Lingüística da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, o Xacobeo 2021-2022, que está respaldando esta actividade. Moitas grazas á Cidade da Cultura por acoller Galicia Futura, todo o que imos ser e o que estamos sendo, que está acollendo neste marco fantástico este encontro. Moitas grazas, bo día, feliz novembro, feliz mes da ciencia e se a ciencia danos a voz ou se a poesía danos a voz, a ciencia danos a perspectiva. Moitas grazas.